Temos xa connosco a Héctor. Que tal, Héctor? Moi bons días. Moi bons días, temos aquí un surtido preparado. Que de repente apetece a min unha agua con gas, entrou a min esta necesidade. Porque ademais temos moitos tipos, porque a xente moitas veces auga con gas e pensa que todo é igual, pero hai diferentes, hai auga con gas, hai tónica, hai gasosa, hai sifón, hai que distinguir unha de outra. Pero entón realmente estamos ante unha moda da auga con gas? Pois mira, eu só che digo que as vendas da auga con gas aumentaron o 21% nos supermercados no último ano, ou seja, que ao final parece que sí. De feito, fai unhos anos, pedir auga con gas nunha cafetería, nun bar, casi era, non digo unha rareza, pero casi, non? Había pouca xente que pedir auga con gas. Pero hoxe día a xente vai animando e de feito está desprazando xa pois os clásicos refrescos para pedir pois algo un pouco diferente e dende logo moito máis saludable. Claro, pero auga con gas que ten, Héctor? Pois mira, o que é a auga con gas, realmente a que auga con gas sen falar de sifón, nin gasosa, nin nada, é basicamente auga mineral, como auga mineral normal que todos coñecemos, pero que leva engadido ese gas. Mételle... Vale, dicir, aí temos a diferencia entre auga con gas e sen gas e ese gas, non? Claro, pode ser que o propio manantial xa lle dea ese gas ou que se lle mete despois logo no proceso de envasado. Pero é eso, é auga exactamente igual que a mineral, auga que a que coñecemos todos, pero que leva engadido ese gas. E a pregunta clave, o sea, a auga con gas é máis saludable que a auga sen gas? Non necesariamente, por qué? Porque a nivel de hidratación hidratan exactamente igual, é auga, basicamente que unha leva gas e a outra non, entón realmente hidratan igual, son realmente igual de saudables, porque a nivel de minerais va máis ou menos conteñen os mesmos, porque alguén di, bueno, pode ter máis minerais este auga que este outro, sí, pero iso vai depender do manantial, manantial? Claro, o nivel de minerais da auga vai depender realmente do mineral de onde veñen, do manantial de onde veñan, que cando pasa polo solo, pode arrastrar máis ou menos minerais. Logo, no proceso de meterlle gas, pois realmente aí non vai variar ese nivel de minerais considerablemente. Así que a nivel de saudable son exactamente iguais, pero se temos problemas de digestión pode axudarnos que sexa con gas. Claro, aí va, o sea, cales son os beneficios testados na saúde de beber auga con gas? Pois mira, persoas que teñen, por exemplo, digestións pesadas, que se notan aí que despois de comer o estómago non lles queda ben, sobre todo cando vai ser unha comida así copiosa, pois o ideal sería tomar antes da comida un vasiño de auga con gas. Claro, un vasiño, se bebemos moita cantidad de auga con gas, ao final imos hinchar e vamos a estar peor. Pero sí é certo, por qué? Porque ese gas que contén, porque realmente é exactamente igual a mesma auga, sin edulcorante, sin azúcar, sin nada, pero ese gas vai axudar a estimular a que se segreguen máis cantidade de ácidos no estómago, eso pode axudar á digestión. Así que se temos digestións pesadas, un vasiño antes da comida pode nos axudar. Vexo aí que é máis saciante. Claro, de feito, hai persoas que en algunhas dietas de adelgazamiento que fan é meterlle auga con gas. Por qué? Porque como leva gas, o que vai facer é distendir o noso estómago, vai hinchar o estómago. O estómago estar hinchado vai chegar ao cerebro esa sensación de saciedade, de xa non teño máis fame porque xa estou cheo. O estómago non sabe se de alimentos ou de gas, pero está cheo. Entón nos notámonos cheos e comemos menos. Si é certo que ás veces pode axudar e ás veces non, o feito dese efecto saciante, pero en algunhas persoas vaille moi ben ese efecto. É certo que pode subir a tensión arterial? Pois mira, isto ten parte de realidade e parte de mentira, explícoche. Claro, é certo que a auga con gas ás veces contén máis cantidade de sodio que a auga normal, pero eso, como digo, vai depender do solo. Pero se queremos disfrutar dela, simplemente é buscar no supermercado unha auga con gas que sexa baixa en sodio, como cando buscamos unha auga mineral que pon ali dieta apta para dietas baixas en sodio, pois exactamente igual. Buscamos unha auga con gas con pouco contido en sodio, que será menos de 20 miligramos por litro, e xa podemos tomar sin ningún problema. E logo, que relación ten coa osteoporose a auga con gas? Pois mira, sabía que me ibas a preguntar porque é un mito super extendido, que hai xente que di auga con gas non, porque a auga con gas o problema que ten é que destrúe a masa ósea e parece que favorece a osteoporose. Realmente non é auga con gas, isto hai unha confusión aí. É certo que algúns refrescos que levan gas, e algún refresco sí que conteñen un ácido que, se non consumimos a suficiente cantidade de calcio, sí poden favorecer a osteoporose. Pero ese ácido que levan algúns refrescos non o vai levar nunca a auga con gas. Ou seja que sí, falamos de bebidas con gas, pero non é o mesmo un refresco que a auga con gas. Así que nese problema, polo tema de osteoporose, ningún problema. Vale, entón, con respecto ao despliegue de augas que temos aquí na mesa, por resumir un pouco todo o que nos estás contando, hai un abismo entre esas bebidas refrescantes, non? E a auga con gas,
porque estás entendo conteñen azúcar, Claro, non? incluso as tónicas, porque a tónica tamén, ademais de outras cousas, tamén vai levar edulcorantes ou azúcar, a gasosa normalmente tamén leva edulcorantes e azúcar, entón isto estaría máis preto do refresco que da auga mineral ou da auga con gas. É dicir, porque a auga con gas simplemente lle metemos un pouco de gas ou é o propio manantial, non? O que atrae implícita, e xa está. E xa está, simplemente auga normal, auga mineral, auga natural, que leva engadido ese gas e que, como decimos, nos pode axudar a facer as digestións, nalgúns casos, e incluso nalgún caso tamén axudarnos a esa perda de peso. Así que realmente podemos consumila con tranquilidade, e hai xente incluso que a prefire, pois por non beber auga normal, que igual se lle fai un pouco máis aburrido, vamos decir, non beber auga mineral normal, e prefire con gas, bueno, recordalle un pouquiño máis os refrescos e tamén cambia un pouco o sabor. Claro, ese é o caso que eu coñezo de xente que adoita pedila, non? Creo que temos WhatsApp sobre este tema, de dicir, pois non vou pedir unha caña, ningún café, vou pedir unha auga con gas, non? Con gas. A ver, preguntas, podo consumir auga con gas se teño cálculos renais? Claro, porque tamén hai outro tema que din que hai algunha xente que pensa que pode favorecer a aparición de pedras nos riles. Que me dis? Claro, pero non é porque sexa auga con gas, é porque esa auga pode ter moita cantidade de algúns determinados minerais que poden favorecer esa aparición dos cálculos renais, pero pasa exactamente igual coa auga mineral natural e coa auga con gas, porque son exactamente iguais. Temos que, neste caso, se temos problemas de riles, o que temos que mirar é que teñan unha composición axeitada. O que falábamos antes de dietas baixas en sodio e demais, bueno, pois temos que mirar ben esa composición, porque non é un tema do gas, é un tema da composición da propia auga. Pois aclarado, Héctor, a ver, máis preguntiñas sobre a auga con gas. A auga con gas pode danarme o esmalte dental? Bueno, isto claro, porque aquí a dúbida penso que ven porque si é certo que non é o mesmo pH da auga mineral natural que da auga con gas. O engadirlle ese gas, ese carbónico, cambia un pouco o pH, un pouquiño máis ácida esta auga con gas. Por eso tamén cambia o sabor, non é mesmo beber un vaso de auga normal que un vaso de auga con gas. Vai cambiar un pouco o sabor porque é un pouquiño máis ácido. Realmente, para que dane o esmalte dental teríamos que beber litros e litros desta auga cada día por ir a un bar e tomar algo, ou mesmo na casa, tomar un vasiño ou por tomar un refresco de auga con gas, non habería ningún problema. Para que chegue a danar o esmalte ten que ser moita cantidade. Claro, pois aclarado tamén este punto, máis dúbidas. A ver, teño unha hernia de hiato, debo deixar de beber auga con gas? Claro, é que neste caso falamos de auga con gas, pero tamén de calqueira outra bebida que leve gas. Por qué? Porque ao ter unha hernia de hiato, o problema que temos é que parte dese estómago vai subir un pouquiño cara arriba, ou seja, realmente o estómago está por debaixo do diafragma, o diafragma ten un buratiño polo que baixa o esófago e logo na parte de baixo está o estómago. Na hernia de hiato que ocorre? Que parte dese estómago sube cara arriba por arriba dese buratiño que temos no diafragma. E ás veces, claro, pode quedar aí apretado, as digestións son máis complicadas. Se é certo que ademais a xente con hernia de hiato recoméndaselle facer a digestión un pouquiño recostado, nunha especie de sofá, para favorecer esa digestión. Se lle metemos moito gas, vai empeorar a digestión, así que no caso de persoas con hernia de hiato, imos deixar todo tipo de bebidas con gas. Pois moi bo consello. Pois creo que hai algunha preguntilla máis, está triunfando este tema, Héctor. Cando bebo auga con gas, teño unha lixeira sensación de formigueo na lingua, é normal? Pois mira, isto é moi curioso, porque si é certo que lle pasa a algunhas persoas, pero non é perigoso, non pasa nada, nin é por un problema de xoc anafiláctico, nin de alerxia, como falabades antes. Isto que pasa é que o ácido, ese ácido que ten a propia auga con gas, para meterlle ese carbónico realmente, interactúa, o sea, mezclase con nosa saliva na boca e xenera unha serie de componentes que poden facer que sintamos como esa especie de formigueo na lingua. Pasa a algunhas persoas, pero non pasa nada, non é nada perigoso, nin nada, simplemente, bueno, pois é unha experiencia diferente ao beber un pouco de auga con gas, non ten problema. Novas sensacións. A ver, a última, dime sobre este tema. A ver, é malo tomar auga con gas todos os días? Depende da cantidade, claro, si é certo que, porque falábamos, igual que nos pode axudar a facer a digestión, leva gas. Se nos menchemos de moito de gas, vaise distendir o estómago, vamos ter peores digestións. Entón, sempre está a clave no término medio, non? Nin abusar, nin nada. Por tomar un refresco de auga con gas, unha botelliña de auga con gas todos os días, non hai problema. O problema é se nos pasamos, claro, porque vamos a ter digestións peores e vámonos a estar moi hinchados. Pois nada, pois moitas grazas, Héctor, por aclararnos todo isto.